Benvidos. A Deputación acaba de presentar un ambicioso plan de emprego que creará máis de 700 novos postos de traballo en toda a provincia. Nuns minutos ofrecemos todos os detalles sobre esta nova. Antes, avanzamos outros contidos. Comezamos. Outra das iniciativas da Deputación para a creación de novos postos de traballo é a través do Pacto Polo Emprego, o programa formativo laboral que comezará no mes de xaneiro. A Sociedad de Urbanística Provincial construirá residencias para maiores en dez concellos da provincia. Serán aqueles municipios coas tasas de despoboamento máis elevadas. O castelo de Pambra que o pasado sábado a presentación do primeiro libro de Galicia que recollo os camiños que pasan pola provincia. Máis de 500 persoas asistiron ao acto que estivo ambientado na época medieval. A Fundación tica xinou convenios con seis novas asociacións da provincia para difundir o seu labor. Nuns no sin tres, as coñecemos. A Deputación de Lugo investirá 8 millóns de euros nunha nova iniciativa para promover o emprego na provincia e cobrar cos concellos. O plan Lugo Emprega recolle a contratación de máis de 700 desempregados de todos os concellos da provincia. Durante seis meses, os traballadores desenvolverán labores de mantemento e mellora dos servizos municipais. O Pleno da Deputación aprobará na sesión que celebrará o Vindeiro Martes, día 28, a última do ano. O novo plan con que a institución provincial pretende reducir o desemprego coa contratación duns 700 traballadores. Esta ambiciosa iniciativa de empregar 8 millóns de euros no ano 2011 para o emprego destinarase á cooperación cos concellos, xa que os contratados realizarán labores de mantemento e melloras de servicios municipais con carácter xeral. O número de contratados en cada concello variará en función da súa tasa de poboación activa e do número de desempregados. Un plan donde se destinarán eh, traballadores para aqueles concellos que teñen máis de 5.000 habitantes e teñen máis de 500 desempregados na actualidade. Nese sentido, a Deputación asumirá o custe total da contratación Pero deberán ser as entidades locais as que se encarguen da selección dos traballadores, a formalización de contratos, e habrá outra parte do plan que sean para aqueles concellos de menos de 5.000 habitantes ou que teñan menos de medio milleiro de desempregados. Neses casos, a Deputación non só financiará a contratación, senón que realizará a selección dos traballadores porque os concellos pequenos teñen menos recursos e, en todo caso, a situación será distinta. O plan Lugo Emprega estará operativo a finais do vindeiro mes de xaneiro, polo que as contratacións poderían iniciarse na segunda quincena de febreiro. Este plan o podemos facer porque fixemos os deberes, porque supemos facer unha boa gestión e, sobre todo, porque temos disponibilidade económica para poder facelo sin incrementar nin un só euro a débeda pública, por tanto, sin comprometer as partidas orzamentarias do que aprobamos fai aproximadamente un mes que foi cando aprobamos o orzamento da Diputación para 2011. Ademais de operarios para o mantemento, conservación e mellora dos servicios municipais, o plan recolla a contratación de 14 traballadores para a recuperación do arquivo provincial. Eh, nos detectamos o estado de, bueno, de, de, de un estado deficiente da situación do arquivo eh, provincial. Eh, en ese obradoiro que vamos a facer solo para a Diputación, Eh, donde chamaremos eh, a creación de sobrador de emprego eh, os arquivos do Pazo. O faremos acondicionando un dos edificios que está eh, no Telmiño, eh, nese centro de servicios múltiples. Lugo a emprega, somase o resto de actuacións coas que a deputación tenta reducir o paro na provincia, que en total suman preto de 12 billóns de euros. es precisamente é o pacto provincial polo emprego, o programa formativo laboral que puxo en marcha o Indudes para crear novos postos de traballo en Lugo, nos campos laborais con máis futuro. A actuación dotada con 3,4 millóns de euros está cofinanciada nun 80% polo Fondo Social Europeo. Para a súa posta en marcha realizouse unha ampla diagnose da situación laboral na provincia. Tras seis anos no paro, Araceli Pollán decidiu solicitar praza nos cursos ofertados no programa Pacto Provincial polo Emprego. Na no oficina técnica de Chantada, de onde é veciña, recibiu o asesoramento que precisaba para reincorporarse ao mundo laboral. Pois a posibilidade que vexo é pois, traballar nunha empresa, nunha residencia, nun... onde me poda defender, pero teño que aprender primeiro. En esta oficina, o que facemos é eh, que cada vez que ven un, un solicitante, un alumno, a pedirnos algún tipo de información, intentamos asesor, asesoralo, o meu compañero, o maeseu, pois decílles en que momento, eh, como se está levando a cabo o proceso, pois, tanto de selección, de comunicación... No proceso de selección foron admitidos 1.647 solicitantes de toda a provincia que se beneficiarán das 45 accións formativas programadas. Ha superado con creces las expectativas que se tenían. de hecho, al principio había un, un planteamiento de empezar un primer bloque de formación que llamábamos formación específica y una vez terminado ese primer bloque hacer el de formación complementaria. Pero al final, debido a la, a la avalancha de solicitudes, pues lo que se ha decidido es lanzar toda la formación prácticamente a la vez para ampliar eh, el número de personas que puedan optar a los cursos, ¿eh? para dar más opciones. O programa formativo estáse a xestionar desde as oficinas técnicas ubicadas en Foz, Chantada e Lugo para cubrir a zona norte, sur e centro da provincia. Según foran escollendo os beneficiados, fomos eh, adxudicando esta zona sur en función do número de solicitudes. O máis demandado, sin dúda, foi eh, atención á sociosanitaria a persoas en domicilio. Digamos que atreveríamos a decir un 60% das solicitudes foi con respecto a eses cursos. Se ha intentado que no solamente los concellos más grandes sean los que tengan cursos, sino bueno, repartir un poco también en el rural. ¿vale? Porque bueno, al ser un proyecto de, de INLUDES, de la Diputación, lo que se pretende es fomentar el desarrollo de, de todos los concellos. Os beneficiarios do programa formativo que cofinancian o Iludes e o Fondo Social Europeo percibirán unha axuda de 400 euros. Os participantes recibirán ademais un certificado de profesionalidade exixido pola Lei de Dependencia para poder desenvolver determinados labores. E por iso me interesaba ora para poder certificar algo, porque eu teño experiencia de, de outras cousas, pero non teño pues, certificado de, de nada. Os cursos darán comezo a finais do vindeiro mes de xaneiro.